Pasear dende estes días pola zona comercial de Chantada chéganos aínda máis o xa inminente folión de carros e fainos viaxar unhas décadas atrás no tempo. Hai quen xa o facía dende hai uns anos, pero o concurso de escaparates posto en marcha pola Asociación de Empresarios en colaboración cos amigos do folión logrou que boa parte dos establecementos da vila teñan agora mesmo escaparates alusivos a esta gran festa. Esta mañá eran moitos os curiosos que se paraban nos detalles destes recunchos temáticos. En total están inscritos no concurso 32 establecementos comerciais e de servizos. Levamos colaborando coa decoración dos escaparates xa fai, non recordo ahora mesmo canto, pero fai bastantes anos. A verdade sempre é algo que a min personalmente sempre me gustou facer, sempre tratei de involucrarme co folión na medida do posible ou na medida do que che deixan. E bueno, este ano, pois, xa que había un concurso, dixemos, bueno, pois, por que non vamos participar se xa o facemos todos os anos? Que intentaches representar e sacar o escaparate? Vemos o carro? Sí, o carro, bueno, é un carro que fixen eu hai uns anos e, bueno, está feito coas dimensións, a escala, coas dimensións reales do carro real. E despois no outro escaparate que hai unha roda con un eixo. O que quixen foi, quizás o eixo do carro é unha das partes máis descoñecidas, porque está sempre debaixo do carro e nunca se ve, non? E falase moito do cantar do eixo e tal, pero o eixo nunca se ve. Do 5 ao 30 de agosto deben estar vixentes os escaparates que compiten no certame. O 18 de agosto o xurado dará a coñecer cales son os gañadores. Pareceme unha idea estupenda, non? Non sei. Ademais, o mes de agosto que timos máis visitantes no pobo, entonces, bueno, parece que lle dá un ambiente máis festivo, non sei, outra historia. Etapas, oficios, historia da comunidade e historias persoais, xunto con elementos habituais do folión, son os instrumentos que obrigan a sacar á luz a creatividade do comercio á hora de levar o folión aos escaparates, como o dedicado ao oficio dos zapateiros. Algúnas das pezas que hai aquí, pois teñen, eu creo que teñen máis de 150 anos ou así, son moi antiguas, bueno, a verdade é que estas cosas perteneceron últimamente a meu pai, non? Entonces recopilámolas aí e, bueno, puxámolas aquí un pouco, fixamos este escaparate. Ademais, a miña compañeira, bueno, pois sempre lle gustou moito o folión e tal, entonces, bueno, pois puxemos isto. É unha homenaxe ao oficio dos zapateiros e tedes aí pezas moi curiosas, realmente. Sí, a verdade é que demos recollido moitas pezas moi curiosas. As formas, a mesa, o cepo, iso é o máis antigo que hai aí. E, bueno, tamén é moi curioso tamén os patróns, por lo menos para mí resultoume moi curioso os patróns dos zapatos, que ademais, bueno, como estuve limpiando e tal, cada un é de cartón diferente, a veces de propaganda que habría daquele entón ou así, pois fixaron as formas según lles certou. O comercio fai estes chiscos ao folión e tamén o folión e cada un dos eventos grandes que se celebran na vila devolven estes xestos ao sector comercial dun ou doutro modo. É máis colaboración do comercio de cara ao folión. Ao final o folión, bueno, pois como di o lema que están colgando por aí, o folión somos todos, non? E, a ver, nin o folión, nin ningún tipo de asociación é propiedade da directiva que este de turno, non? Eu isto sempre o digo, o folión somos todos, Chantada somos todos e todos temos a responsabilidade e o dereito de defender todo o que se fai no pobo, non? Entonces, en base a eso, creo que o comercio debe de participar destas cousas independentemente de que lle beneficien as vendas ou non, é algo que... Pero de forma indirecta se beneficia, porque é unha festa máis, unha actividade máis. Sí, claro, ahora, a ver, mira, o que nos fai falta neste tipo de cousas, está moi ben que nos axudemos, pero tamén está moi ben que o Concello axude, por exemplo, non tapándonos os escaparates o día do folión. Xa non digo o resto de días, pero como mínimo o día do folión, que os escaparates xa que están decorados, que non os tapen coa venda ambulante. Eu isto é unha reivindicación que levo feito todos os anos, creo que eu recordo da miña vida, porque